O campo da festa de San Roquiño encherase de nenos este xoves na celebración do Día do Peón. Máis de 250 cativos de Lousame participarán nesta celebración. Lousame acollerá este xoves unha nova edición do Día do Peón. Este xoves a partir das 11 da mañá o campo da festa de San Roquiño encherase de persoas no acto central, unha celebración que cumpre este ano a súa 17ª edición unha actividade que organiza Brinquedia a rede galega do xogo tradicional en colaboración co Concello de Lusame e o CPI Cernadas de Castro. Mostrar a satisfacción de que sea a primeira vez que se vai celebrar este, este día aquí no, no, no noso Concello, a pesar de que é unha actividade que xa se le va celebrando en outros Concellos outros anos. Para nos é, é unha honra poder facela neste Concello e, ademais, no lugar que se vai facer e eh, tamén é unha maneira desde o Concello de apostar pola cultura, apostar polos xogos tradicionais e poñer en valor pois, pues, eh, certas eh, costumes que consideramos que deben perseverar eh, eh aínda que sea co, co paso do tempo. Coa celebración do Día do Peón que comezou no 2005, búscase dar visibilidade a este xogo tradicional galego. As actividades que se fan no, no no día do peón, no ato central, principalmente é a lectura dun manifesto que invita os nenos a facer ese lanzamento colectivo e depois adobámolo un pouquiño con actividades que, que o Concello ou, ou, ou cole, os colegios de turno poden facer. Non? Suele ser Eh, pois construción de peóns en directo, eh, interpretacións de cancións que teñen algo que ver co, co trompo e demais, e a veces esta castaña está tamén presente pois é, eh, é eh, a súa época, non? Máis de 250 alumnos e alumnas do CPI Cernadas de Castro vivirán esta celebración acompañados polos seus mestres e eh bueno, esperamos poder celebrar tamén ese día o Magosto, eh esas castañas das que falaba Xosé Manuel, eh que son tamén unha tradición entre nós. E eh facer tamén uns eh xogos populares, non? Eh coidamos eh para nós tamén é un día de de convivencia, eh co rapaces, eh bueno, coa xente tamén que queira acompañarnos, non? A dos lluvias será una jornada diferente en la que el centro desenvolverá o sea un agosto, el brinquedia o seu un día do peón. Voy a leer el manifiesto el día, de, el día 9 de noviembre, que va a ser a cargo, a cargo de mi persona, y eso se lo agradezco muchísimo al Consejo, al Colegio y a Brinquedia por darme esa oportunidad. O día do peón chegará este xove a Lusame despois de pasar en edicións anteriores por municipios como Brión, Santiago, Ferrol, Melide, Carnota, Outes, Noia, Ourense, Manzaneda ou Pontevedra.